Por certo, Rocío, que aí nada falábamos de coidados, normalmente, e isto é así, casi no 90% os coidados recaen en vos, nas mulleres. Pero hoxe tamén temos un exemplo aquí dun home, José María, de 72 anos, e xa veredes esta historia impresionante, porque José María decidiu marchar a vivir a unha residencia coa súa muller porque ele non a podía cuidar na casa e marchou con Lelucha para cuidala ali, Cuidado. Bueno, aínda que este nunha residencia, José María coida de Lelucha día e noite, Ata el tamén axuda a cambiala, a limpala, falle de todo, mirade. José María, cónteme, cantos anos leva vostede con Lelucha? Pois levo 44. Fai os 45 ainda agora en agosto. 44 anos, e podemos dicir que estades igual de enamorados? O mesmo, o millón, pero segundamos máis. O primeiro día? Sí, máis que o primeiro día, porque o mundo vai pasando, vas collendo máis cariño. Son moitos anos xuntiños. E iso que xa vos coñecestes tarde, non? Sí, xa nos conocemos tarde, sí. Bueno, para mí eu era xove, que eu tiña 27 anos. Pero ela xa tiña 41. Me levaba 14 anos, ela a mí. E desde aquelas? Desde aquelas vivimos xuntos, sempre traballamos xuntos 38 anos a 17 horas por día. A 17 horas, e botamos 25 anos sin cerrar ningún día. Traballando xuntos no mesmo bar, no mesmo bar. Ela caeu e rompeu unha cadera. Ao romper a cadera fomos para o hospital, claro. Aos 2 días de estar no hospital quedou en coma. E ao quedar en coma, dixerme que deronme por morta e dixerme que non salía, que ela que morría antes das 5 da tarde. E saleu, meteronlle sangre e despertou do coma. E despertou do coma, e como despertou do coma? Despertou do coma, pois mira, quedou así abrindo os ollos, pero xa non falaba tampouco. E dixo cantos anos hai? Pois iso hai 5 anos, fixo 5 anos outro día. Teño aquí fotografías ben fermosas, José María. Esta é do día da vosa boda. Pois sí, foi o día da boda, sí. Foi o 12 de agosto do 78. Do 78? Esta foto é ben fermosa porque é no voso bar o Porrón da Guiño, non? Claro, aí foi onde pasamos a vida a traballar. E como era Lelucha antes do accidente? Moi ben, tuvo sempre, foi moi forte tamén, traballei moitos anos e esta muller, foi moi boa, moi boa. Tuvo sempre salud, todo Dios lle quixo ben toda a vida, foi moi querida nesa zona. E como parella? Boa, buenísima, bueno. Ti non imaginas a túa vida sen Lelucha? Non, eu digo sempre que me era morrer a mí que morrer ela, total que carai fago depois na vida. Decides vir para aquí para poder estar con ela? Para poder estar con ela, mas doulle eu de comer sempre, falas con ela, pero como ela non te responde, pois estás fastidiado, claro, que lle dices, por moito que lle dices, todos os días o mismo. Pois que te parece se visitamos a Lelucha? Pois vamos a verla ahora, venga. O problema é iso, non? Que é caro manter unha residencia por os dous. Pois é posible, case. Son 5.000 euros por mes, iso ben, son 60.000 euros ao ano. Millor é imposible, millor... Para unha persona que está enferma, millor que isto non é nada. E aquí estades os dous xuntos porque ti non imaginabas estar sen ela. Pois claro, eu dixen que ela non deixaba nunca na miña vida, mentre viva, quedará sola se eu morro antes que ela. Se non morro antes que ela, só non queda, isto está claro.